Astorga 3, Tropezón 0, de Zamora 0, Coruxo 0. Entramos no tempo do fútbol galego, do máis próximo a nós, e como sempre está aquí Gustavo Varela. Que tal, Gus? Hola, Óscar. Xornada no que o Celta B tiña un partido fundamental e o sacou adiante. Era o partido da xornada, falábamos que Javi López estaba aí no fío da navalla, ao final o Celta destituiu a Javi López e ademais puxo como técnico a Toni Otero, coordinador das categorías de base, di Toni Otero que é solo ata o final de temporada. Bueno, de momento, mellor estrea imposible, o que se busca un pouco é reactivar. Non vai a cambiar dunha maneira sustancial o xogo do Celta, do Celta B, de feito a alineación foi prácticamente a mesma, podría ter asinado Javi, pero bueno, reactivar un pouco o equipo. Normalmente cando se cesan adestradores porque as cousas non están marchando ben, a situación do Celta B é preocupante. Home, sí que os adestradores lle dan o seu toque distinto, non? Eu creo que neste partido foi xusto vencedor o Celta. Aí estamos a ver. O que pasa é que en 3 días de adestramento é complicado cambiarlle a cara a un equipo futbolísticamente, pero posiblemente si anímicamente, non? Que creo que o elemento máis importante nesta xornada. Dende logo levaba 5 derrotas consecutivas, marcou Borja Iglesias no minuto 15 da segunda metade, fixo un gran gol fermoso o central Jonathan de Amos, saindo aí dende a cova, cunha gran combinación co propio Borja. Xavi gañou 2-0, repetimos, na estrea con vitoria importantísima de Toni Otero. Lo que pedimos al principio, que era esa intensidad, que era ese comportamiento hacia el compromiso, bueno, pues creo que se ha visto, creo que hay muchas cosas que mejorar, muchísimas, pero bueno, esto es un inicio y era un punto importante el empezar de esta manera y bueno, pues se ha realizado y eso nos da un punto más. Foi esta unha xornada sen derrotas dos equipos galegos. Todos os que se desplazaron acabaron cando menos un punto. Este é un gran resultado, porque é un rival directísimo, o Langreo e o Somozas con moitos apretos, pero conseguiu sacar cando menos un punto. Un punto grazas a este erro monumental entre o defensa e o porteiro Adrián Torre do Langreo, e por aí aparece Juan Martínez para marcar a porta baleira. O Somozas sacando puntos, deixando equipos por abaixo, pero a permanencia vai estar carísima, porque gaña o Sporting B, bueno, comeza a gañar equipos que parecían descartados. Así como na primeira estamos dicindo que os equipos teñen moi poquinhos puntos, por exemplo, nesta segunda B, sí que todos teñen un número de puntos moi interesante, 30 e pico, e todavía moitos non se teñen nada asegurado. Que menos o Marino, sí, claro, o resto calquera se pode salvar e dende o 10º para baixo calquera pode descender. Sí. É unha parte final moi complicada. É que habitualmente a segunda B que o que vai 10º está a 6 puntos da fase e a 6 puntos do descenso. Sí. Esas son as tempadas normais na segunda B. É que se van a necesitar os puntos que normalmente hai nas ligas para salvarse, non? E a semana que ven veremos aos Somozas aquí en directo. Cinco e media tarde se Somozas Murcia, e precisamente do Murcia imos falar agora, ante o Compo xogou nesta xornada. E o Compostela sacou un punto, tamén un punto moi positivo, que pase que o Compostela xa queda a 9 puntos da cuarta posición. Ainda están en tempo, segundo as contas que fan no Compostela, de chegar aí, porque comeza a haber, vai a comezar agora un mes de moitos enfrontamentos directos entre os 4 primeiros, e por aí pode tirar proveito o Compostela, que xa pasou todos eses enfrontamentos directos. Dende logo, a valoración deste punto, e máis vendo como foi o partido, eu creo que ten que ser positiva. Non, moi positiva. O Compós, a verdade é que dos equipos están aí, se ve esa evolución de menos a máis, como gañou en contundencia Pois xeral. Yacín, 4 partidos como titular, 4 goles. Creo que lle están faltando o Compostela. Sí. Dicía moitas veces Xosé Luis. Na primeira volta lle faltaba ese gol, non?
O que pasa é que o Murcia é un equipo que apreta moito, creo que é un dos grandes candidatos ao ascenso, aínda que non sexa primeiro clasificado, o Murcia. É que este ano os equipos Este gol anulado a históricos, Chiari, por certo. os equipos históricos que andan por aí son moitísimos. A verdade é que van a ser tremendamente disputadas as eliminatorias de playoff. Fixadevos nesta oportunidade de Manu Rodríguez e tamén nesta outra ocasión que tivo Jairo contra o final, bueno, puido caer para calquera dos dous lados o partido, o final empate a un gol. E o que está inmerso na tarefa de asegurar esa presenza no playoff é o Racing, que, bueno, segue gañando na Malata con Sí, contundencia. se quitamos o tropezo diante dos Somozas, aquela derrota na casa, son 12 de 13. Dos últimos 13 partidos sacou 12 vitorias. E así, eu creo que ningún equipo vai estar descabalgado desa fase de ascenso. Incontestable, non? O Racing, pensando nesa fase, que todavía non está, por suposto, conseguida, pero se é capaz de mellorar fora de casa, de ser un equipo que non reciba gol, aínda que non gañe, non? Pois... Tito, perdoa, que non se está escoitando agora mesmo que estás a decir, que temos un problema co teu micro, enseguida o solventamos, e despois recuperamos todo o que estabas a decir, non te preocupes. Repasamos o partido, 1-0 Nano, empate a un Alex Cruz nun lanzamento de falta, o 2-1, que me dixo José Luis deste rapaz, Dalmau, marca un gol cada 115 minutos. Claro, el querrá ser un xogador titular, a verdad que é un xogador que está sendo revulsivo, non? Isto é o que se aproveita as oportunidades, o que lle dá billete para ser titular e aí volver outra vez a consolidarse como titular, non? É un xogador que marca a diferencia, non? Estamos a ver o 3-1, gol marcado por Marcos Álvarez, como dicimos, o Racing, que ademais se viu beneficiado pola derrota do Guijuelo. Claro, tú puedes decir, sí, es que nos han metido el gol en ese momento, pero es que si ha sido fuera de juego, es fuera de juego, entonces, por lo tanto no es gol, ¿no? Claro, nosotros si tienes la opción, a nosotros nos pitan el fuera de juego y no nos dejan la opción de poder marcar el gol, ¿no? Con lo cual, claro, es que a partir de ahí todo cambia. Que en lugar de estar mirando el juego, nos estaban mirando a nosotros con cara amenazante. Eso no es respetar a los profesionales, ¿vale? Ellos piden respeto, que respeten también ellos a los profesionales. Deixou seguir, non sei se hai fora de xogo ou non, pero o árbitro non o veo, entonces a xogada continúa e bueno, os partidos se deciden por estas cousas. Estánse perdendo mentres un troco de pilas digno da Fórmula 1 que realizou a nosa compañeira Cristina de Son, aquí a Tito Ramallo, enseguida volvemos a escoitar a Tito mentras comezamos a ver ese Zamora Coruxo. O que escoitábamos era o cabreo que tiña Arconada co segundo gol do Racing. Bueno, baseou toda a rolda de prensa ou argumentouna a derrota nese fora de xogo do 2-1. E estamos a ver un Coruxo que ten un +6 co posto de promoción de descenso. Estamos a ver esta gran oportunidade que tivo Adrián Pazó, o Coruxo que sempre vai nese camiño tranquilo. Estamos a ver unha entrada brutal de Arcaiz, +6, non sei se o vedes, distancia suficiente ou que ainda lle queda. O que falábamos, ainda lle queda, o que pasa que, bueno, ten marche. Bueno, vemos a clasificación desta segunda división B, co Oviedo líder destacado, Murcia, Racing de Ferrol, Unión Deportiva Logroñés que xogarían polo ascenso, opcións quizáis para o Guijuelo, que está a 4 puntos,